Boas noites a todas e a todos. Benvidos a este acto de entrega do Premio Alfredo Vicente 2025. Ten a palabra o secretario do xurado, Antón Porteiro. Vamos a dar lectura do auto de outorgamento do Premio Xornalístico Cívico Alfredo Vicente 2025. Sendo as 12 horas do día 19 de novembro do presente ano 2025, reúnese na sede social do Ateneo de Santiago os membros do xurado do Premio Ateneo Alfredo Vicente, que as seguintes se citan: Xosé Ramón Pousa Esteves, presidente do xurado; Xosé Pereira Fariña, representante das Facultades de Ciencias da Comunicación da USC; don Antón Porteiro Laga, representante da Federación de Ateneos de Galicia. Disculpan a súa asistencia do José Francisco Rodil Lombardía, xornalista representante da Asociación de Operistas de Santiago; doña María Otero Mayán, gañadora da última edición do premio, que fai chegar as súas valoracións por correo electrónico. Tras a valoración dos traballos, o xurado acorda por unanimidade outorgar o Premio Xornalístico Cívico Alfredo Vicente 2025 a Sergio Pascual Espinilla por o traballo Silicosis, muerte en suspensión, peza sonora emitida en Radio Nacional de España o 25 de setembro de 2025, por ser unha temática de actualidade con grande interese xornalístico, que se adapta perfectamente ao obxectivo do premio mediante o emprego de todos os recursos radiofónicos e o seu alcance destacable igualmente polo traballo en equipo. O xurado do premio quere facer mención á grande calidade xornalista de todos os traballos presentados, ademais do enorme cantidade e variedade de propostas recibidas. Sendo as 12:30 horas, no lugar de data ut supra, levántase a sesión. Gracias, Antón. Cedo a palabra ao presidente do xurado, don Xosé Ramón Pousa, que vai facer unha louvanza do traballo premiado. Boas noites a todos e gracias por estar aquí. O traballo de Sergio Pascual Espinilla, Silicosis, muerte en suspensión, emitido por Radio Nacional de España o pasado 25 de setembro, é un digno gañador do Premio de Xornalismo Cívico Alfredo Vicente, ao que este ano concorreron 28 traballos de excelente calidade e que por sí mesmos branquearían a imaxen, ás veces excesivamente negativa, do xornalismo profesional no noso país. Silicosis, muerte en suspensión, non é un programa de radio máis, senón unha peza informativa que vai moito máis aló da simple noticia emitida nun espacio informativo. Trátase dunha reportaxe en profundidade que leva os micrófonos da radio ao lugar onde nace a noticia e contrasta coas distintas fontes para ofrecer ao ouvinte o contexto onde se producen os feitos. Neste caso, unha industria mineira de grande peso económico na comarca, pero destructora da paisaxe e da saúde dos traballadores, que en aras dun maior beneficio económico carecen de elementos de protección e descoñecen mismo as consecuencias físicas do seu traballo. A presencia da reportaxe na radio, un xénero tan querido pola audiencia, está baixa precisamente polos grandes costes de produción. Hai que enviar a un reporteiro ou reporteira ao lugar dos feitos, hai que contrastar fontes, hai que perder moito tempo para unhos medios cada vez máis empobrecidos que buscan abaratar costes para a súa supervivencia. Sergio Pascual utiliza con gran habilidade o xénero estrela do xornalismo, neste caso a reportaxe radiofónica, unha forma de contar dotada dunha gran riqueza expresiva, de liberdade de creación, que narra ca súa propia voz e describe experiencias reais vividas polo xornalista que acude ao lugar dos feitos e indaga, valéndose de numerosas fontes para entrar a fondo, comprender o problema e transmitirlo á audiencia. Nesta reportaxe de Sergio Pascual está presente a forza narrativa da radio, gracias ao emprego exemplar de todos os recursos da linguaxe do medio.
a voz do narrador e das fontes, a música, que acelera no ouvinte a creación de imaxes, os efectos que crean a atmósfera sonora que nos leva ao lugar dos feitos e os silencios estratégicamente situados que nos permiten decodificar e valorar a carga expresiva do medio. Por todo elo, dende o Ateneo de Santiago, queremos dar as gracias a Sergio Pascual polo seu traballo, animalo a que siga nesa vía de compromiso ca sociedade e que, evidentemente, levante o nivel do xornalismo cívico que tanta falta fai neste país. E decimos isto nunha semana en que se cumplen xustamente 100 anos da segunda afrenta desta ciudad, de Santiago de Compostela, a ese gran profesional que foi Alfredo Vicenti, que foi expulsado da ciudad, excomulgado, con amenaza de excomunión para todos os seus lectores, e que xa cando morreu e se lle quixo facer unha homenaxe e despois de recaudar os cartos para construir a estatua, a iglesia, a través dun crego que era canónigo e que se chamaba Constante Amor, imaginadevos que nombre, impediu novamente que Compostela contara cun monumento dedicado a Vicenti, cando xa Coruña tiña unha calle principal dedicada a él e cando era unha figura extraordinariamente valorada a nivel de todo o Estado. Eu creo que Compostela realmente débelle moito a este gran profesional e o premio do Ateneo, que levamos anos con él, está de alguna forma devolvendo a dignidade que esta ciudad perdeu frente a unha figura tan importante. Nada máis. Pregamos, pois, ao galardoado Simón Pascual Espinilla que se achegue aquí á mesa para facerlle entrega do premio Alfredo Vicenti 2025. Esa palabra. Que tal? Moi boas. Primeiro de todo, grazas, profesor, pola lección de xornalismo e de memoria, que sempre é necesario neste momento tan crucial para todos. Nada, grazas, primeiro porque é unha sorpresa que este premio teña un recoñecemento de tal bagaxe como este premio Alfredo Vicente. Moitas grazas, sobre todo polo inesperado que supón para mí. Mira, que veño da radio, cousas que pasan. Decía que grazas por este recoñecemento, porque polo inesperado que é, pero tamén polo agradecido para un traballo en equipo que efectivamente ten algo de mérito, porque vimos dunha profesión, falaba o profesor Pousa, de precariedade, de que moita xente non pode facer o traballo que nos fixemos, que foi, xunto a David Caneiro, compañeiro de Radio Nacional de Ourense, ir ao lugar dos feitos, que a comarca de Valdeorras é unha comarca moi esquecida aquí en Galicia, desgraciadamente, no que está a suceder moitas cousas, entre elas unha problemática de índole de saúde pública, como é a silicose, e todo o que ten que ver coa pizarra e con ese pó que abolla no aire. Entón, é un privilexio, é certo que este tamén é un traballo en equipo, falo de Aitor Sánchez, falo de Juanjo Cubero, equipo que está en Madrid, e que nestas etapas nas que estamos dentro de Radio Televisión Española está a sufrir tamén as complicacións do contexto no que estamos. Aí, a partir de aí, que cada unha procure información, que hai moita. Dito todo cal, quero agradecer a xente que está aquí conmigo, a Lucía, que verce deste proxecto claramente, a miña familia de Galicia, aí están Carmen, Coté, non está a miña nai, pero están Laura, está Carlos, está Manel, está Abril, que a que tamén lle gustaría estar moito aquí, porque ao final o xornalismo é unha cuestión que ten que ver tamén con unha paixón. E precisamente falaba o profesor que oxalá que non falemos tanto de paixón, e que falemos máis de medios, que falemos máis de elementos que os que poidamos traballar, porque eu estou seguro que hai moitísimos traballos, igual o mellores que se están a facer aquí en Galicia, que non coñecemos, pois porque non teñen o empurrón dun gran premio como este. Así que oxalá que poidamos dignificar o xornalismo, desde logo para min este un empurrón sobre todo para
pensar que podemos facer algo desde a Radio Pública, de verdade que un placer, grazas polo recoñecemento, grazas a xente que estivo aquí conmigo neste día tan especial, e que oxalá que dentro dun ano falemos de máis xornalismo e podemos escoitar o profesor Pousa. Grazas, de verdade, un placer, grazas. Bueno, en derradeiro termo e para pechar este acto, eu quixera únicamente poñer en riba da mesa algunhas das cuestións que dende o Ateneo de Santiago vamos a impulsar ao longo deste ano vindeiro, 2026, en recoñecemento desa figura tan importante, tan trascendente no periodismo, no conxunto do Estado, e dende logo en Galicia, que é Alfredo Vicente. En primeiro lugar, poñer en coñecemento da cidadanía que o Ateneo de Santiago ten solicitado ao Concello a posta dunha placa no domicilio onde naceu Alfredo Vicente para este ano 2026, onde se cumplen os 110 anos do seu pasamento. Ademais deso, vamos efectivamente tamén a impulsar unha conferencia sobre a súa figura e tamén temos a intención de facer unha publicación sobre a vida e obra de Alfredo Vicente, unha reedición en galego do libro que no seu momento fixo un intelectual tamén comprometido co ateneísmo compostelán nos primeiros tempos, que é Baldomero Cores. En este sentido, por tanto, o compromiso do Ateneo ca figura de Alfredo Vicente e a súa impronta no conxunto dos medios como gran intelectual galego vai a continuar e a reforzarse durante o ano 2026. E por último tamén decir e destacar e agradecer en primeiro lugar a amplia participación que neste ano hubo para acadar este premio, máis de 27 traballos, e o esforzo e o traballo feito polo xurado, que presidiu o profesor Xosé Ramón Pousa, membro da xunta directiva deste Ateneo, e que, ao final, tuvo que facer, digamos, moitas reflexións á hora de, digamos, de definir o premio, porque ante a calidade dos traballos presentados. Nada máis, damos, pois, por rematado este acto, non sin antes volver a darlle os parabéns ao noso premiado e animarlle a seguir por esta vía impulsando o periodismo cívico no noso país.